Os pensionistas saíron novamente á rúa na pobra do Caramiñal para reclamar unha subida das pensións. E que se garanta na Constitución, esta manifestación repítese cada sábado dende hai varios meses. Os pensionistas do Barbanza continúan a súa loita na rúa. Este sábado regresaron á Rúas da Pobra para reivindicar unhas pensións sustas e acordes ao IPC. Dende a coordinadora estatal destacan os vos propósitos do goberno que recolle parcialmente algúns puntos das súas reivindicacións, máis de momento sen concretar nin cuantificar a maioría das medidas propostas afirman que continuarán vigilantes para que se atendan as súas demandas, pero sobre todo de maneira urgente para que as pensións máis baixas, aquelas que afectan sobre todo a mulleres, as mínimas, as de vividade e non contributivas, acaden unha contía que supere o umbral da pobreza e o salario mínimo interprofesional e que se xa recollida por lei a revalorización das pensións ao costo da vida e o índice de prezos de consumo. Ante esta situación, a manifestación repítese cada semana nos concellos de toda España, tamén no Barbanza.